os puntos de maior afluencia, a Policía Autonómica polo seu apoio constante ao control do cumprimento das medidas de seguridade, a todas as policías locais e aos voluntarios de protección civil que foron os ollos e as más dos dispositivo a pé de rúa e ao persoal sanitario do Servicio Galego de Saúde e do 061 que estiveron en alerta permanente para atender calquera urxencia médica. Gracias ao esforzo diario de todos estes homes e mulleres, Galicia demostrou que sabe estar á altura dos grandes desafíos, unindo o éxito organizativo coa seguridade de toda a cidadanía. Un esforzo liderado desde o Goberno galego baseado no sentidiño, que se viu reforzado pola coordinación co Goberno central. Este éxito organizativo demostra de forma clara que cando existe unha vontade real de entendemento entre administracións, os proxectos acaban saindo adiante de xeito impecable. Oxalá que esta forma de traballar por parte do Goberno central non fose unha excepción, senón unha postura habitual que se trasladase a outros asuntos importantes que hoxe temos en riba da mesa e nos que lamentablemente pois máis que colaboración o que nos atapa son continuos atrancos. Un evento, en definitiva, que non só demostra a nosa capacidade organizativa, senón que nos deixa un magnífico balance cunha alta ocupación hoteleira e cunha gran afluencia de visitantes. Parabéns a todos e cada un dos que o fixeron posible. É precisamente nesta liña de traballo, baseada no rigor e na defensa dos intereses de Galicia, na que se enmarca tamén a iniciativa parlamentaria que hoxe queremos presentarlles. Unha iniciativa que pon o foco nun asunto prioritario e urxente para a nosa comunidade, a sanidade pública e o futuro dos nosos mozos e mozas. En outubro de 2025, o Consello de Ministros aprobaba unha chega de 2 millóns de euros para o financiamento de 138 prazas na Universidade de Santiago. O propio Goberno incidía en que se trataba dunha medida para atender a necesidade estrutural do sistema sanitario de contar con máis profesionais médicos, solicitando ademais a colaboración na financiación das comunidades autónomas. A Xunta de Galicia atendeu ese requerimento e a Universidade de Santiago de Compostela atendeu a ese requerimento. E por todo isto, no grupo parlamentario consideramos inadmisible a última decisión adoptada polo Goberno central para o vindeiro curso 26-27, a de suprimir o financiamento estatal destinado a novas prazas do primeiro curso de grao en Medicina na Universidade de Santiago de Compostela. Esta medida supón un grave prexuicio para o noso sistema universitario e para a formación de futuros médicos. Contradí a lógica máis elemental. Nun momento en que todos os expertos e administracións coinciden na necesidade de incrementar a capacidade formativa das facultades de medicina para facer fronte a escaseza de médicos e garantir así o relevo xeracional. Castiga o esforzo de Galicia, despois de que as nosas universidades realizarán importantes investimentos organizativos, docentes e de infraestructuras para poder ampliar a súa oferta académica. Xera inseguridade, dificultando de forma irresponsable a planificación académica e a planificación institucional. É inadmisible que se pretenda xogar así coa planificación sanitaria e por iso consideramos imprescindible que o Goberno de España rectifique de inmediato e que manteña o compromiso financiero adquirido coa ampliación das prazas de medicina. Con este obxectivo, o Grupo Parlamentario vende registrar unha iniciativa con 4 demandas urxentes. A primeira, rectificar de maneira inmediata a eliminación dos fondos estatais para a financiación das novas prazas de medicina da USC para o curso 26-27. A segunda, garantir os recursos económicos necesarios para que as universidades galegas non teñan que asumir con fondos propios unha competencia que responde á planificación estatal. Terceira, abrir con carácter urxente unha mesa de diálogo coas comunidades e as universidades para acordar un modelo de financiamento estable, suficiente e plurianual que dé a continuidade á ampliación da oferta de estudos de medicina. E cuarta, reafirmar o compromiso do Estado coa formación sanitaria, asegurando que o financiamento responda ás necesidades reais no Sistema Nacional de Saúde e non a intereses partidistas. En definitiva, o único que pedimos e que exiximos é que o Estado cumpra coa súa palabra
e que non comprometa a igualdade de oportunidades do noso alumnado nin a calidade da educación superior e moito menos nun ámbito tan delicado como é o da formación sanitaria, como é o dos profesionais que o día de mañán teñen que dar o relevo na nosa sanidade pública. Pola miña parte, nada máis que engadir, quedo a súa disposición por si é necesaria algunha aclaración sobre este tema ou se queren facer algunha outra pregunta sobre calquera outro tema. O BNG na roda de prensa previa criticou a xestión da Xunta en tocante a seca, indicando que non hai planificación, que estas secas son cada vez máis recorrentes, se non se toman medidas preventivas, a situación se agrava ano tras ano e iso se pone en tiritas, por así decirlo. Bueno, o BNG critica case podería ser o epitafio político desta forza galega, de verdad que é unha cousa francamente sorprendente. Eu creo que todos somos conscientes de que últimamente vivimos máis curtos no tempo episodios de seca e, por suposto, que se están a tomar medidas, como non pode ser doutro xeito. E, ademais, estánse a tomar medidas a través da Oficina Técnica da Seca, é dicir, medidas reais, medidas efectivas e medidas que responden a criterios absolutamente técnicos, porque así entendemos que como debe de afrontarse unha cuestión deste calado e desta importancia. A partir de aí, nós o que chamamos é a responsabilidade de todas as administracións públicas e do conxunto dos cidadáns. Xa sabemos, efectivamente, que hai maiores episodios de seca nos últimos anos e, polo tanto, temos que adaptar os nosos costumes cotiás e tamén a actuación das administracións a esa nova situación. Nós vamos a seguir, dende a Xunta, facendo un seguimento continuo da evolución para anticiparnos a actuar en aplicación do plan de seca, que acredita precisamente que nos tomamos este tema en serio e que hai medidas previstas para, na medida do posible, paliar as incomodidades que poidan sufrir os cidadáns e, evidentemente, tomar as medidas preventivas para que non se chegue a situacións que ningún de nós desexamos. A partir de aí, pois me permitirán que lles diga que o resto ruido e facer unha interpretación absolutamente sesgada e totalmente alonxada da realidade da actuación que creo que estamos a levar a inmensa maioría das administracións públicas. Unha das medidas que les propoñen é facer un estudio para investigar se a sobreproducción das centrais eléctricas nos meses de inverno e primavera, sobre todo, se ten este efecto no baixo nivel dos encoros e, no seu caso, pois, incluso podería valorar restringir a produción nestas centrais, non sei como actúan. Mire, evidentemente, todas as centrais teñen que levar a actuación perfectamente coordinadas e garantindo que se respetan os caudais que corresponden en cada un dos momentos. Eu o que pediría ao BNG é que non alimentase os bulos e, en fin, unha serie de cuestións que andan circulando polas redes totalmente alonxados da realidade. Mire, onte mismo eu vivo en Redondela e en Redondela pois, se anunciaron unha serie de cortes para facer unhas actuacións nun embalse. E, efectivamente, en redes se estaba alimentando o bulo de que o embalse de Eiras tiña a dificultade que tiña neste momento por esa sobreproducción eléctrica que se produce e por os vaciados incontrolados. Claro, hai que recordarlle a xente que o embalse de Eiras non ten produción eléctrica. E, polo tanto, o que se está espallando unha suposta problemática que non ten nada que ver coa realidade. Home, que o fagan cidadáns anónimos nas redes, podemos asumilo, aínda que non sexa desexable, pero pedimos ya aos grupos políticos e ás organizacións políticas que amosen un pouco máis de responsabilidade e que non estendan este tipo de actuacións e bulos que non se corresponden en nada coa realidade do que acontece neste país. Alguna cuestión máis? Non? Pois moitísimas gracias e nos vemos en futuras citas.